Hoxe presentamos Se fose hoxe, unha iniciativa coa que pretendemos unha vez máis lembrar as vítimas do franquismo e denunciar as consecuencias que tería reeditar o ideario dos seus asesinos. Nesta campaña colocamos a persoas actuais ben coñecidas nas situacións vividas tras o golpe de Estado de 1936, por quen as precedeu no cargo ou na profesión. Os nosos rapaces teñen que ter memoria, non poden vivir desmemoriados porque eles son o noso futuro e temos que formalos, temos que educalos e logo eles teñen que decidir, pero primeiramente teñen que ter toda a información. Nada é irreversible, non? Nada é irreversible, todo pode cambiar. E para que non se produza outra masacre fascista ou franquista, en todo caso foi franquista, é conveniente que todos os cidadáns conozan o que pasou, non? E o feito de facelo con este tipo de imaxes relacionadas con persoas públicas actuais, eu creo que vai chegar a moita xente, especialmente a xente nova. Galiza segue sen unha lei de memoria nin políticas públicas. A dereita estatal ameaza con que será a primeira que derogue. E nós, que desde o primeiro momento manifestamos con claridade a nosa intención de facer memoria sempre da man das asociacións, respectando por riba de todo o voso traballo e intentando facilitárvolo todo o posible, rematamos este acto comprometéndonos a seguir ao voso lado. Onde sexa e do xeito que sexa. Pero sempre con vos. Ningún paso atrás na memoria. Moitas grazas. O rei te quixo vender Galiza dos meus amores. O rei te quixo vender. Para ter o pedido familiar que teño unha cámara, fai unha foto para que a historia non esqueza que nos fixeran. Aparece Uxía Sánchez, Aire Quinteiro, Luisa Marte, bueno, aparecen outras mulleras que tamén formaron parte desta foto colectiva. Para nós era importantísimo homenaxear as mestras e os mestres da Segunda República. E quixemos facer algo máis, bueno, deixalo de ver, pero creo que ás veces non hai que mostrar tan directamente as cousas. E de rapaces bonitos e de mulleres valentes.